O complexo dunar de Corrubedo e Lagoas de Carregal e Vixán conta coa declaración de Parque Natural desde 1992. Enclavado no concello de Corrubedo, as súas case 1000 hectáreas e os seus 5 km de costa atraen a máis de 250.000 visitantes ao ano. A gran protagonista do parque é a duna móvil, a de maior dimensión do norte español, co seu quilómetro de longo e a súa altura nalgúns puntos próxima aos 20 metros. Desde hai un tempo, as normas do parque impiden acceder a ela para evitar influir no seu movemento natural. O longo do parque, unha rede de camiños e pasarelas levannos ata as praias de Alandeira, o Vilar, a Lagoa de Carregal, coa súa marisma, e a Lagoa de Vixán, diferente anterior, por non ter acceso directo ao mar. Para terminar unha agradable xornada, é recomendable subir o miradoiro da Pedra da Rá, desde o que se poden obter inmellorables vistas de toda a costa.